Nunca tal se viu, un murciélago tomando o sol. Murciélago? Non, en galego dise morcego, pero como a nosa lingua ten un léxico tan rico, hai moitas outras maneiras populares de chamalos. Morcego, moricego, morricego, monicego, morxego, moncego, murcego, muricego e murucego. Todas elas derivadas do latín mure caecus, que significa rato cego. Por eso se di es cego como un morcego. Pero non queda aí a cousa. Ademais existen abrenoite, espertello, esportello e mesmo touciñeiros. Apuntamento lusófono. A forma máis usada no país veciño, Portugal, a que non sabedes cal é? Pois tamén morcego. Ás veces referímonos a eles co nome dos seus primos americanos, os vampiros, non confundir cos mortos que chuchan a sangue aos vivos. Curiosidade, non ven nadiña. E guíanse por ecolocación, é dicir, emiten sons e interpretan o eco que estes producen ao rebotar cos obxectos do seu redor. Así saben como e por onde moverse. Aprendamos un pouco máis destos animaliños. Son uns mamíferos cuxas patas dianteiras evolucionaron como ás e por eso son os únicos mamíferos que voan. Ademais, hainos en todos os continentes, agás na Antártida, que fai moito frío. A maioría son insectívoros ou fruxívoros, pero case ningún se alimenta de pequenos vertebrados ou de sangue, como a maioría pensamos. Un dato interesante é que a especie de morcego máis común na Limia é o Rhinolophus ferrumequinum, xeralmente chamado morcego de ferradura grande. Así que xa sabes, non digas murciélago, en galego dise morcego. Ata a próxima!